Hola, eu son a radio. Para mis amigos Ra, esta é a historia da miña vida. O meu número atómico é 88, a miña masa atómica é 226 e a miña valencia é 2. Sitúame na familia dos alcalinoterros, especificamente no período 7. O meu aspecto é prateado metálico esbrancuxado. Estou en estado sólido, cunha densidade de 5.000 kg por metro cúbico, e tamén me oxido. Son intensamente radioactivos, máis que uranio, e teño propiedades semellantes ás do bario. Teño 25 irmáns, os isótopos, todos radioactivos como eu. 4 atopas na natureza e o resto producense sintéticamente. Os meus pais son Marie e Pierre Curie, dous franceses os cales me descubriron en 1898 e fixeron pública a miña existencia ante a Academia de Ciencias de Francia. Tristemente, anos despois, a miña nai faleceu por mor, dunha radiación que provoquei. Ela morreu pola ciencia. Unha máis das miñas curiosidades é que me usan para todo, desde a cegueira ata a depresión. Pódese decir que estiven de moda. En conclusión, a pesar dos bons e malos momentos ao longo da miña vida, son unha dos máis especiais e diferentes da táboa periódica, e son feliz por iso.